Visitando as novas instalacións do Banco de Alimentos, atopámonos coa solidariedade de Carlos. E concelleiro no Concello de San Cibrao das Viñas se levaba un tempo dándolle voltas a como podía axudar. Entón decidiu donar as retribucións que recibe polos plenos. Transforma eses cartos en comida e entrega no Banco de Alimentos. Porque no ano 2014 viví unha situación moi parecida, aparte parte de ser tamén empresario, son, son autónomo, sei o que é ser autónomo, sei o que é estar pasando por o que se está pasando, e sei o que é pois, abrir a nevera e non ter o millor aquelo que, pois, que te gustaría ter. Non? Naquel momento pasou non moi mal, pero contou co apoio da familia para sair adiante. Agora quere botar unha manga que non necesite. Os autónomos non se merecen o que está pasando, incluso que son as cafeterías, restaurantes... É moi difícil porque sabemos o que está caendo, pero o goberno, as autonomías, debían facer algo máis do que están facendo. Sabe que das crises é moi difícil sair só. Non son o apropiado para pa dicir que ten que facer cada persona, pero eu creo que un grano de arena cada un faise montañas.